ha nacido el Vuelca Fácil. ¿Y es una idea de Calvo? Pues claro. Pois esperamos que sexa un ano mellor que o anterior sen dúbida, mantemos o bloque de xogadoras e incorporamos a moitas xogadoras xuvenís que están na dinámica do grupo dende o comezo e aspiramos agora nesta primeira parte da tempada a quedar entre as 3 primeiras e ter acceso a esa fase final e poder xogar a Final Four. O plantel é moi equilibrado, está moi equilibrado en todas as posicións, hai xogadoras en todos os postos, 2 xogadoras por posto, hai unha compensación tamén entre xogadoras máis veteranas e xogadoras máis xóvenes, e iso creo que pode ser unha vantaxe para o curto plazo. Si que é certo que o que estamos buscando é renovar pouco a pouco ese plantel, con incorporación das xogadoras xuvenís, como dicía antes, optamos a caixa continuidade e que o club non deixe de medrar. Optamos pola opción de non xogar amigables, primeiro porque contábamos cunha pretempada máis longa. Ao principio o calendario estaba marcado para comezar o 10 de outubro e finalmente comezamos esta fin de semana. Entón esas 4 semanas que tiñamos de marxe para poder preparar mellor a competición foi unha mágoa non poder desfrutalas, pero sí que é certo que todos os equipos estaban na nosa mesma situación. A preparación de todos os equipos foi moi curta e vaise notar os primeiros partidos con falta de ritmo, pero esperamos que as nosas semanas creo que foron moi boas, o traballo está sendo moi bo en todos os adestramentos e vaise ver reflexado na pista, claro. Anímicamente moi ben, anímicamente sen dúbida o grupo está máis unido que nunca, con moitas gañas de facer as cousas ben, de reivindicarse como un dos clubes femeninos importantes dentro de Galicia, e a nivel deportivo, xa como se comentaba antes, apenas tivemos preparación. A preparación foi moi curta, pero manter o bloque de xogadoras, manterme eu como adestrador, vai que a dinámica de traballo sexa máis ou menos a mesma, todos xa nos coñecemos, creo que estamos chegando nas mellores condicións posibles ao inicio. Os partidos contra o Pabellón xa o demostramos a pasada tempada, son partidos moi intensos, son partidos de marcador moi curto. Contra o pasado tivemos que xogar 3 veces contra elas, e sí que é certo que esa viaxe tan longa pode pasar factura despois de estar tanto tempo sen viaxar e demais, pero sí que coido que vai ser un partido moi disputado, no que temos moitísimas opcións de levarnos os 2 puntos. E o equipo está completamente convencido de acadalo, estamos traballando moi ben para iso. O dicía xa ao comezo, agora estamos nun grupo de 9 equipos, e neses 9 equipos o noso obxectivo era quedar entre os 3 primeiros conxuntos, que nos dé acceso a poder disputar a Final Four. Agora mesmo non temos outra cousa en mente. Sí que estamos máis centradas en ir cada semana dando un paso máis, medrando un pouco máis, acadando os 2 puntos en cada encontro, e pouco a pouco iremos acadando obxectivos. Esperamos quedar nesas 3 primeiras plazas sen dúbida. E ben, hai unha mestura de xogadoras xuvenis e xogadoras cadetes, un grupo que vai dotar e vai alimentar nun futuro ao noso equipo senior, e a verdade é que estou moi contento. O resultado sí que é certo que a pasada semana perdimos, remontaronnos o encontro, pero non deberíamos fixarnos tantos niso, senón no crecemento, na progresión que están tendo xogadoras de 14, 15 anos competindo contra xogadoras en selección española, promesas, juvenil e demais. Creo que iso todo é un mérito. O que aspiramos é primeiro a meternos na Liga de Ouro. Temos agora, quédanos só un partido de Copa, xogamos esta semana en Vigo, e temos
un par de semanas de descanso ata a disputa dos playoff. Esperamos nos playoffs poder clasificarnos, poder optar a xogar a Liga Ouro, que é unha liga moi competitiva, e a única maneira de que temos de mellorar contra rivais mellores que a nós, en partidos moi disputados, é ao que optamos agora mesmo.